Empezamos a... Perdón, que alto. Empezamos, aínda que non son xuste medias, a que estamos aquí, pois arrancamos. Primeiro bloque, primeira mesa destas xornadas. Arrancamos así cun título que vedes no programa que chamamos Un teatro para a danza en todos os teatros, non? Un pouco en referencia tanto a importancia de que a danza estea presente, digamos, nos distintos recintos, como tamén a posible construción ou desexo, non, dun espazo referencial ou varios, se pode ser, de especial atención á danza. Para esta mesa convidamos a... Comezando por aquí, temos, seguro que nos coñecemos todas, non? Pero bueno, para quen non. Temos a Ruth Balbís, coreógrafa, bailarina, directora de Pisando Ovos, Javier Martín, coreógrafo e investigador tamén, Manu Lago, xestor de danza, activador de múltiples asuntos de Galicia Danza Contemporánea e do fermoso arquivo online da Danza Contemporánea de Galicia tamén, Xosé Paulo Rodríguez, director do Teatro Rosalía Castro, daqui da Coruña, e a María Paredes, responsable de programación da Axencia Galega das Industrias Culturais, a GADIC. Como vedes, tamén perfis diversos, non? Interesaba traer un pouquiño a esta mesa como as diferentes experiencias e coñecementos, e vou vos ler un breve texto introductorio que é digamos, as cuestións de fondo que queremos traer a esta mesa. Logo pasaremos xa a abrir un pouquiño o debate tamén para situarnos tamén as que estamos aquí, non? Falamos de un teatro para a danza en todos os teatros, arredor da necesidade ou da posible necesidade ou o desexo de dispoñer no noso territorio dun espazo referente para a danza e as artes do movimento, entendendo por teatro ou por centro un espazo vivo, expandido, capaz de atender a diferentes fases do fenómeno das artes do movimento. Xa falamos moitas veces disto, non? Non únicamente a exhibición, tamén a investigación, a creación, o ensaio, a produción, a distribución, a difusión, a mediación, moitas sons. Podemos quedar por aí moito tempo. Un espazo tamén capaz de albergar a pluralidade de expresións que se dan na danza, non? A pluralidade de maneiras de facer e de crear, que conecte tamén esa diversidade coa pluralidade de intereses que se atopan, non, na sociedade e no territorio. Ao mesmo tempo que queremos reflexionar sobre isto, sobre imaginar este tipo de espazo ou de lugar ou de programa tamén, non? Ao mesmo tempo que falamos de construir un espazo, apetecíanos e compre tratar de algunha maneira a outra cara desa mesma cuestión, non? Se temos un teatro para a danza, tamén precisamos que a danza estea en todos os teatros. E para iso, pois, estamos aquí un pouquiño para analizar o funcionamento das redes, dos programas de mediación e dos circuitos que temos, que existen, hainos en Galicia, non? Falar da conexión desas redes cos artistas e da súa conexión co público, tamén da conexión deses múltiples espazos, destes múltiples teatros coas súas contornas locais, non? Como se sitúan na súa contorna, no seu lugar. E, bueno, un pouquiño que tipo de accións e de pasos podemos dar un pouco para mellorar esa presenza da danza en todos os teatros. E esta sería un pouquiño enorme, non? O tema. Imos empezar a pasar así por algunhas cuestións e ver tamén a onde vai o debate. É tan amplo que é moi probable que quedemos un pouco máis centradas en algunhas cuestións que en outras. Estará ben, un poquinho onde queramos ir entre todas e, por suposto, dedicaremos un tempo amplo a abrir este debate, non, entre os dous lados, tamén con vos. Se alguén tamén quere intervir en algún momento, pois ídenos avisando e facemos así un diálogo tamén máis áxil. Moitas grazas por estar e por acompañarnos. Sí, eso é importante, cando haberá ese espazo tamén de diálogo, non, co público, que creo que ao final é o que pode interesar tamén moito aquí. Podemos empezar por facer así unha mini radiografía das redes, non, que existen en programación aquí en Galicia, non? En relación, temos principalmente 4, 3 dependen da Axencia Galega das Industrias Culturais, unha é a Rede Galega de Teatros Auditorios, que todo o mundo coñece, a máis sólida, digamos, en canto a número de concellos involucrados, máis de 40, e a número de teatros tamén ou espazos de exhibición comprometidos coa rede, máis de 45. Tamén está a Rede Galega de Salas, non? Que é como
outro tipo de titularidade. A Rede Galega de Teatros e Auditorios son, evidentemente, de titularidade pública, non? Dependentes de concellos, fundamentalmente. Despois está a Rede Galega de Salas, que son pois, estos espazos independentes privados, non? De outra normalmente escala, e que tamén teñen, digamos, como un certo vínculo con a GADIC en canto aos seus programas de exhibición. Existiría tamén o ciclo Cultura no Camiño, que tamén, bueno, pois desborda un pouco a cuestión do recinto escénico teatral, non? E que se busca pois outro tipo de programacións, que hai como pois uns recursos investidos aí para programar, no que están máis de 104 concellos en Galicia, non? É dicir, case todos os concellos de algún, o sea, poden aplicar, digamos, a Cultura no Camiño, non? E así o fan moitos deles. E despois está a propia rede cultural da Deputación da Coruña, non? Que non é menor e que leva xa moito tempo funcionando, con bastante tamén orzamento para programación, e que están como 30 máis ou menos concellos da provincia da Coruña. Non significa que a partir de todo isto non haxa moitas máis programacións, que claro que hai, e que non están dentro dunha rede, que claro que cada espazo, teatro ou concello bebe, digamos, de moitísimas redes ou programacións propias e punto, pero bueno, falando máis da cuestión de rede, estas serían as principais, non? Que temos aquí no país. Podemos comenzar cunha pregunta un pouco para Manu e para María, que ten que ver con se nos podedes achegar como unha síntesis dos datos de programación de danza da Rede Galega de Teatros e a súa evolución nos últimos anos, non tanto datos concretos, que non, quero dicir, non estamos vendo datos numéricos, non, senón como máis ou menos cal é a vosa lectura da presencia da danza nas redes, por exemplo, as que manexa a GADIC, que María, que ben coñeces desde fai tanto tempo. E tamén lle preguntamos a Manu, porque Manu fixo este arquivo online da danza contemporánea, non? De Galicia, que é moi importante, porque fixo fai uns anos tamén como ese filtrado, non? De información para tamén pois, visualizar dunha maneira canto se estaba programando danza ou cal era a presencia, non? Entón, se vos parece, empezaríamos tanto por María ou por Manu nesa lectura que vos podedes facer da presencia da danza aquí no país. Así mellor, non? Bueno, moitas gracias por convidarme. Alegrome moito de estar aquí. Bueno, Caterina xa o dixo claro cales son máis ou menos as redes de distribución de danza que dependen da Consellería de Cultura. A principal e a máis grande, onde realmente se inviste máis cartos, son a Rede Galega de Teatros e Auditorios, que entendo que a maioría de vos estades asociados. A programación quero dicir, a Rede Galega de Teatros e Auditorios pode ter unha media de funcións anuais máis ou menos sobre 600 funcións. Desas funcións, a porcentaxe de danza, bueno, creo que todos a sabemos, é unha porcentaxe moi pequena. Aínda así, por cuestión de tempo, a medida que vamos pasando os anos, esta porcentaxe sí se vai incrementando. Pois, por exemplo, do ano pasado, da rede do 2020, a pesar da pandemia, a pesar de todas as dificultades de estar os teatros pechados, pois se conseguiron ao final facer como alrededor de 75 funcións. En este ano que levamos só o primer semestre, hai contratadas 30 bolos. Evidentemente, dos 300 bolos que pode haber contratados para este semestre, de todas as artes escénicas, teatro adulto, infantil, novo circo, marxa, a porcentaxe de danza sigue sendo evidentemente moi pequena. Aí estamos, vamos camiñando quero dicir, cara que as funcións de danza vayan sendo maiores, pero a realidade é a que é. Na programación de Cultura no Camiño, sí, está unha realidade, e a sabemos todos. A pesar de eso, que a danza, o tratamento que se fai de danza na Rede Galega ten unha discriminación positiva, no sentido que nas funcións de danza a porcentaxe de cofinanciación dende a administración autonómica é maior. Normalmente a media que cofinancia a GADIC na rede entre un 40 e un 50%, dependendo
número de habitantes de cada localidade onde este o espacio. En danza utilizamos un criterio homoxéneo, do 70% de cada bolo de danza, a GADIC ou a Administración Autonómica asume o 70%. Intentamos facer unha discriminación positiva. Na rede eu creo que é como o circuito máis importante, porque están todos os espacios públicos, están todos os teatros grandes, tanto as 7 cidades como teatros de vilas medias. Bueno, aí debería estar o nicho e onde deberían sair moitas máis funcións de danza, porque o outro programa, Rede Galega de Salas, hai 4 salas asociadas, son salas privadas, e aí fundamentalmente hai unha sala que dedica unha programación moi importante, unha porcentaxe importante a programar danza, que Teatro Ensaio non son danzas, sino que fan programas, fan residencias, teñen unha implicación e unha liña de programación moi clara hacia contemporáneo e a danza. E despois, en Cultura no Camiño, que é un programa moito máis xenérico, onde na última edición había apuntados como 100 e pico de concellos, é outro tipo de formato, porque polo tempo no que se desenvolve, que habitualmente empeza a programarse a abril e vai hasta setembro, o tipo de programa que realizan son espectáculos de danza que se poden desenvolver na rúa, porque non se utilizan demasiados espacios convencionales. Aí o tipo de danza, espectáculos de danza que van son espectáculos non con unha duración moi longa, espectáculos basicamente de rúa. É unha pregunta, María. En relación antes ao número de funcións, decías que estábamos como nun 10%, por coller unha cifra rápida, non, de porcentaxe, que non é exacta. Pero en realidade, eso sería do número de funcións, pero, sen embargo, do número de teatros que forman parte da rede, cantos teatros programan danza? Teatros que teñen unha programación mínimamente sólida polo número de funcións que programan, probablemente 3. 3 de maneira máis normalizada. Ten unha programación moi habitual de danza, o Pazo de Cultura de Carballo si ten unha programación moi específica, dedica dende abril, entre abril e maio, fai coincidir co Día Internacional, fai unha programación de danza, e os outros espacios poden ter programacións soltas dentro da súa programación. Eso é. Manu, e ti con isto que comenta María, supoño que son datos parecidos aos que ti extraes, non, do arquivo, para ti quizás, pregunto, onde está o máis grave? Na cuestión do porcentaxe de programación ou de número de teatros que programen? Quero dicir, como lés ti ese desfase, non, entre a presencia e todo eso? Sí, bueno, eu no arquivo eu me limito exclusivamente ao que é danza contemporánea, ainda que a veces teño, bueno, problemas por limitar, non? Entón, das funcións que fala María, eu me quedo con un número moitísimo máis pequeno. En calquer caso, os datos do ano pasado ou a actualización do arquivo do ano pasado non vai estar hasta finais de ano, este ano seguramente, e de todas formas son 42 espazos na Rede Galega de Teatros e que programan danza de forma estable 3. Eso xa é, bueno, non? Sí, ese é o que pode pesar máis, non, na lectura así de gravidade ou de urxencia, non? Cando falamos de que non hai danza, claro, falamos un pouco desto, non? De que, porque, sí. Sí, a min apetéceme como por comezar a apuntar cousas, non? E se alguén tamén quere traer algunha proposta en relación a esta diagnose que xa coñecemos, pero bueno, está ben ás veces como volver a falar, non? Para volver a poñer o foco aí. Sobre todo en relación a este último punto do feito de que sexan poucos os teatros, non? Que programen habitualmente. Como romper esa distancia, non? Tamén, moitas veces, Carón hasta na probar un programa de mediación que vai a iso un pouco, logo falaremos desto, non? A que as actividades de mediación poidan axudar a que os teatros se animen máis a programar danza, pero tamén a importancia de que
que se vaya creando un poquinho a conciencia de que existe unha responsabilidade, non? Dende o rol da programación de dar acceso a unha cultura diversa que pasa tamén por integrar a danza. Unha vez que poidamos ter recoñecida esa conciencia, que penso que aínda hai moito traballo por facer aí, e dende aí pois tamén botar a man de todas as partes, non? Tamén de todas as institucións, e de nós mesmas, non? Cando tamén falamos e dialogamos con cada persoa e podemos volver a recordar, non, mira, isto é importante que estea, non? Porque o feito de programar, de traballar en cultura significa dar acceso, non? A todo isto. Pero un pasiño máis alá desa conciencia, unha vez que existe esa conciencia, por exemplo, dunha persoa responsable de organizar programación, pode darse tamén ao descoñecemento, á desvinculación, porque levamos moitos anos, non? Nos que moita xente non está tan próxima, moita xente que ten esa capacidade de programar ou de dedicar orzamento non está tan próxima da comunidade que danzamos e que nos movemos, non? Entón, aí entra, de novo volvo ao tema de mediación, e entra tamén, penso, e quería abrir un poquinho aquí diálogo con vos, coa parte artística, entra a mediación, digo, e entra tamén o recoñecemento de dicir, bueno, se cadra eu non coñezo, pero podo falar con alguén que me pode axudar neste traballo, non? Que é algo que, por exemplo, nos museos está moi normalizado, cando se encarga unha exposición, por exemplo, non? Encárgase un comisariado ou encárgase unha curadoría, pero non existe un pouco esta posibilidade de facer un xesto desde, por exemplo, unha localidade que ten un teatro que leva un tempo sen programar danza ou programar pouca, e dicir, bueno, de quen podo tirar para que, bueno, pois como un encargo máis que se pode facer nun concello, pois nos axude na programación de danza, non? Hai xa exemplos aquí que funcionan desa maneira, non? E esa tamén pode darse, non? Ademais de ir despertando o radar tamén para coñecer que o que tes ao teu redor, porque é importante. Pero, bueno, quería preguntarvos un pouquiño a Ruth e a Javier, tiñamos así previsto como tamén preguntarvos como sentides que é a vosa relación coas redes, non? Mais alá de inscribirse nun portal que coñecedes moitas, non? Que é Galescena, e de poñer as vosas obras a disposición da posible contratación a través da rede, como sentides que é a vosa relación coas redes que temos, principalmente, bueno, hai varias principales, pero coas redes que temos, é un poquinho, pois, que cousas podedes apuntar, non? Que poidan mellorar tamén esa relación, no sentido de que non sexa unha relación, pois, meramente formal, se cadra, non? Bueno. Yo es que necesito un mes y medio para hablar de todo esto. Pero, por exemplo, ocurreseme preguntar, non? A rede, ao final, moitas veces, entre os artistas falamos de que, ao final, depende de ir persoa por persoa. No lo comento por los temas que estamos tratando, sino por la experiencia de tantos años que nos ha situado una cantidad de circunstancias paradójicas, de desafección, de falta de acceso, de encontrarte con pares con los cuales no tienes ni siquiera un mínimo de lenguaje con el cual relacionarte. La situación es muy grave, ¿no? Llevo 18 años de profesional y entonces me dices, ¿cuál es tu relación con las redes? A mí lo que me sale decir es prácticamente nula. Y vivo de bailar. Y vivo aquí. Y he propuesto programas muy audaces aquí. Entonces, la situación es... Hablaba Xurxo Souto, ¿no? del lugar tan grave en el que se encuentra la cultura aquí, ¿no? Y entonces, claro, el primer comentario por necesidad ha de ser este. Ahora, si queréis, ya vamos cortando más fino, pero el nivel de devastación y extracción de recursos, el nivel de vida en el que nos vemos reducidos, la mediocridad, la precariedad, los insultos, las vejaciones, la violencia institucional, es el campo de cultivo en el cual desde ahí vamos construyendo la cultura aquí en Galicia. Ahora pasaremos a comentarios más amables, pero que esto es el tablero de juego, lo tenemos claro, ¿no? Bo día a todas. Entendo perfectamente o sentimento de raiva de Javier. Pensando un pouco no tema da experiencia, como nos convidastes un pouco tamén para falar desde aí, eu penso e teño a sensación que bailaba moito máis nos inicios, non? Cando comecei ca compañía Pisando Ovos no 2004, que era máis sinxelo, que estábamos mínimamente representadas, éramos igual de compañías porque éramos moi poucas tamén, creo, que tivemos un momento, non,
de aparecer, que era un pouco sinxelo. Despois un momento moi bon que coincidiu, por suposto, todas sabemos, co momento do Centro Coreográfico Galego. Creo que coincidía tamén que nas programacións, non me recordo, pero que había como unha cuota de mínimos para programar danza. Non sei se a cuota a día de hoxe é positivo ou negativo, pero que haya por obligación unhas cuotas mínimas en cada rede onde tiveran que programar en danza, artes vivas, falando de todas esas linguaxes, como decía Sabela, unhos mínimos, e teño esa sensación. Despois teño outra sensación que tamén empezaron a xurdir, e moi agradecida a todas as programacións de festivais de rúa e festivais en espacios non convencionais que para min suplen un pouco a programación non existente de danza en escenario, e que con esas xa estamos un pouco máis cubertas. E nos dicen, bueno, concello non sei onde, ou un colectivo e un concello, que de verdade moi agradecidas de que existan esas programacións, facemos este festival de 2 semanas de rúa ou de 3 días, e con isto cubrimos a cuota de danza e de artes vivas, que colocándoas na rúa e en espacios arquitectónicamente increíbles, e me maravilla bailar en eses espacios, por suposto, e non deixarei de facer pezas así tamén, cubrimos un pouco e xa é moito máis accesible a todo o mundo, e a persoa que pasa de repente por ali pode achegarse ao tema da danza. E esas dúas ideas que me veñen así de golpe á cabeza me preocupan, porque eso, considero que dimos como marcha atrás no tema das programacións, que xa temos pasado, afortunadamente, gracias por facer esta mesa tamén, por encontros similares donde xa falábamos de todo isto, e que sí que moi positivamente dende vai unha década atrás. Sí, foi moitísimo tempo, organizado por IGAEM, non? Sí que é verdade que houve un cambio grande na rede, o apuntou ben ela, non? A cuestión da cuota sí que era distinta naquela época, e tamén houve unha reducción do 50% do orzamento da Rede Galega de Teatros en 2010 ou algo así, se non me equivoco. E ademais eu quixera facer un comentario, que cando Anxo Lourenzo chegou á dirección da Axencia Cultural, da Acción Cultural, cambiou a política de relación cos teatros. Antes tiñan unha... Me podéis seguramente apuntar se estou fallando no lenguaxe administrativo que é vinculante para que como foi a relación a GADIC Teatros, no? Pero antes era un diñeiro que se daba a priori como se fuese unha subvención nominativa, pode ser, e que agora é a posteriori. Con lo cal non é así, Pablo. Este último cambio é que antes era un contrato por cada unha das funcións e agora é un convenio co propio Concello, se non me equivoco. Claro, non? Pero hai moitos concellos que se non ten un pulmón económico para facerse cargo da programación que teñen entre manos, eso complica moito o acceso, e sobre todo a hora de innovar con outras cousas que implica a construcción de públicos. Eu creo que creo que ese non é o problema, quero dicir, unha cuestión de que teñan cartos ou non, porque administrativamente as cousas non funcionan así. Quero dicir, tanto os concellos como a administración autonómica a principio de ano ten unhas partidas presupuestarias e están destinadas. Entón, se a partir de xaneiro a súa partida presupuestaria é para a rede, son esos cartos e se van a investir. Non hai problema, e porque ademais a GADIC fai adiantos. Eu creo que ese non é o problema, non? De como nos comunicamos. A mí o que si me parece importante, o mellor non é este aquí o momento, é o máis adiante. Sobre o tema das cuotas, este é un tema que recurrentemente, eu creo que, non, Paulo, en todas as reunións que ten o Comité Técnico da Rede non lo cuestionamos. Nos cuestionamos si son necesarias establecer estas cuotas ou non. E nunca chegamos a telo excesivamente claro, porque se empezamos con as cuotas, porque xa queremos cuotas de Maxia, cuotas de Novo Circo,
É complicado. Igual é un término medio, non? Entre a cuota de obrigatoria e a compensación por quen programa para todos. Pero pensade que este sí un tema que sí nos preocupa e de feito sempre estamos cuestionando. A mí o que sí me gustaría poñer encima da mesa, e non sei se este é o momento, pero quero comentalo. Sempre falamos das redes, sempre falamos das funcións, da compra de funcións con respecto á danza. Eu creo que hai un traballo por detrás paralelo ás redes que eu creo que é super importante para facer esa captación de concellos, non? Quero dicir, para que os concellos estén interesados. A min o traballo das residencias artísticas, o traballo que puso en marcha o colectivo pareceme fundamental, porque é outro xeito de traballar. A sensación que teño, a experiencia que teño é que traballar en danza non é o mismo que traballar en teatro, que utilizades fórmulas distintas, eu creo que fórmulas moito máis atractivas pola vosa parte. Eu creo que hai que facer, e iso que hai a sensación que teño, que hai que facer este traballo paralelo, donde empezar a buscar a complicidade non porque te compren unha función, que tamén, vale? Pero hai un traballo previo de residencias, de acompañamento, de traballar en localidade, que a min pareceme fundamental. Eu creo que estamos de acordo contigo, María, e de feito penso que é un pouco o sentimento da comunidade da danza e que se está facendo un traballo contextual moi forte, non? Tanto por proxectos independentes como autores e autoras individuais que se achegan aos teatros con esa vontade, non? De realmente traspasar o contrato de exhibición, pero non é fácil, non? Porque como ti dis, eso exixe tamén dos recursos asociados para poder levar a cabo pois ou unha programación expandida, como no caso do Rosalía, ou tantos outros proxectos independentes que se levaron feito aquí, non? Pero sen dúbida, quero dicir, a gran potencia é esta, non? Que a comunidade da danza está máis que disposta a este traballo, non? Porque levan, digamos, facendo, bueno, se leva vendo, non? En tantos anos. Claro, o que pasa é que estamos en desfase, non? Porque non, o outro lado, digamos que non é tan fácil chegar a ese entendemento, ou ocorre en determinadas circunstancias ou en determinados concellos que logran realmente entrar nese exercicio de diálogo cunha comunidade artística local ou con tantos outros axentes que poderían formar parte da ecuación desta que falas, non? De ir máis alá da exhibición. Creo que aí é unha oportunidade, eu penso que falo un pouco por todas, de pensar que sí que é unha oportunidade porque hai moita masa artística que está remangada, non? Poñéndose a traballar, e sen dúbida pode que este aí o tema. De feito, xa para introducir un pouco a Paulo, nos gustaría saber, Paulo, como xa sabemos que Rosalía evidentemente é un dos teatros da Rede Galega de Teatro, sí, igual hai que apagalo mentras non intervimos, non? Ou algo así. Ten un clic para baixo. Evidentemente o Teatro Rosalía de Castro é un dos que levan casi 10 anos, 8, 9, apostando pola danza dunha forma así como moi certa, non? No sentido de moitas funcións e tamén ca programación expandida. Pero o que te quería preguntar agora é nesa relación un pouco de confianza, non? Entre, para un pouco salvar esta sensación de sentirnos soas, non? Que moitas veces ti chamas a un teatro e parece que non estiveses nin no mesmo ecosistema nen no mesmo país, non? Hai programadores que non me han contestado a mails desde hace 10 años. Sí. Entón, como hai como ese gran río en medio, non? Que moitas veces non se pode cruzar ou bueno, está aí, non? Para min é importante saber como dende o Teatro Rosalía vos relacionades ou te relacionas, porque equipo moito non hai, non? Como te relacionas, digamos, coas compañías galegas, non? Coa comunidade de danza de Galicia. É dicir, é un pouco por todo sabido, non? Que as pezas de danza case sempre van a pasar po Teatro Rosalía de Castro, non? As que se estrean, digamos. Penso que hai algo que está dentro da ética do teatro, desto tamén falaremos mañán pola tarde, que un pouco apunta por aí, é saber un pouco como te relacionas coa creación galega, non? Que tamén un pouco que nos contes. Bueno, bo día a todas e a todos. Vou facer unha aclaración antes de nada. Idesme ver toser moito durante estes días. Non teño ningún problema, son polialérxico, teño que elexir se ter o cerebro semiconectado ou estar dopado con Evastina, e optei polo primeiro, vale? Entonces, se vedes que toso e iso todo, non vos preocupedes, é rutinario.
Bueno, a pregunta ten unha resposta obvia. Pois relacioname con naturalidade, é dicir, fago o meu traballo ou que eu entendo que é o meu traballo, que non deixa de ser máis que o traballo tamén dun curador á frente ou no medio de moitas comunidades. É dicir, ao final, eu sempre digo que un director dun teatro como o Teatro Rosalía, que é un teatro público, de titularidade pública, con vocación pública e que constitúe un servicio cultural público que non é esencial, que quedou claro durante todo este ano que levamos pasando, e a nosa responsabilidade evidentemente que con ese concepto de curadores é mediar entre todas as comunidades e que non quero decir que un programador teña que ser un mediador. Dentro das súas funcións tamén está a de mediación, pero non somos mediadores, tamén somos mediadores. Un pouco é interrelacionar ou pôr en común todo iso. Unha das comunidades, evidentemente, e aquí estamos falando de danza, co cal remitiremos a danza, pero poderíamos falar de calquera outra disciplina, é responsabilidade miña e responsabilidade dos programadores de estar atentos, de saber que pasa na túa contorna, que pasa na comunidade dos creadores, cual é o pulso da creación e do talento, e canalizar tamén de algún xeito que eso poida entrar en contacto co público e que poida ter un altofalante ou unha plataforma para ser contrastado que ao final o músculo artístico dun país está aí, na súa capacidade creadora e na capacidade de aproveitamento do talento. Creo que non hai moito máis que iso. Sí que me preocupa, e isto a veces as compañías de Galicia, cando chegan a destempo, non o entenden, é dicir, cada un de nós, temos unha forma de planificar a nosa programación. Eu fago ciclos, o ciclo de danza é un ciclo anual, e cando programo todo o ano. E sí que fago unha discriminación moi rigurosa á hora de utilización da Rede Galega de Teatros e Auditorios. Sí? É dicir, eu creo que é un soporte e que deberíamos engordar e deberíamos potenciar esa rede, e iso evidentemente pasa polo compromiso político e pola dotación de recursos económicos, e eu normalmente o que si fago é traer todo o que é galego a través da Rede Galega de Teatros e Auditorios. Creo que eso contribuye a oxigenar e a darlle o músculo a iso, é dicir, a incidencia que ten na Rede Galega a miña programación externa é mínima, é moi pequena, vale? E iso ten que entendelo todas as partes e non sempre o entenden. De feito, a programación que ven de fora, normalmente candidato ao circuito estatal de danza escena, presento o meu proxecto que é avaliado, que normalmente temos unha boa nota, e despois hai algunhas cousas máis que programamos por libre. En todo caso, creo que eso non ten ningún misterio, simplemente é estar atento e é a nosa... É dicir, ao final, eu coa programación que teño no teatro, que respondo a moitísimas comunidades tamén de públicos da cidade, estou creando un relato. E para a creación dese relato teño que estar atento a todo o que ocurre e evidentemente eu sempre digo que somos médicos de familia e que recetamos para moitos e para poucos, é dicir, damoslle ou intentamos dar propostas que son moi maioritarias e que ten unha resposta grandísima, e tamén, evidentemente, que as artes máis minorizadas tamén que ten que ter unha plataforma e un apoio desde o público, porque desde o privado non o vai ter, aínda que eu entenda que toda a empresa cultural e toda a acción cultural dunha comunidade ten que ser a suma de sinerxias do público e do privado. Por dar un apunte, Paulo, cando
Cando falas do ciclo, cantas funcións aproximadamente supón isto de danza o ano? Que, bueno, nos coñecemos pero igual para a xente. O ano, que colle, Rosalía? Sí, nun número de referencia poden ser 15, vale? Estamos entre 13, pero tamén chegamos a 18, é dicir que depende, e despois tamén lle demos en algún ano, é dicir, por exemplo, a nosa plataforma do TRC Danza está atento tamén a outras accións, a outras actividades de danza. Está a RUT e, por exemplo, durante moito tempo incluso acollemos dentro desa plataforma o FITEUC, sí? a plataforma de danza que non é profesional, pero que sí que tamén forma parte da comunidade artística do noso contorno. Ou está por aí Carlota, e cando ela fai a súa proposta de artes escénicas e diversidade, normalmente nós tamén facemos ese contributo de abrigar dentro do TRC Danza algunha proposta de danza inclusiva que lle dé resposta ou que lle dé contidos á súa plataforma de tal. E é complicado, non? Porque ao final tens que tocar moitos paus e tamén tens que elexir cal é o itinerario, porque como te defines? Porque a danza é moi plural, como ben decíades. Que camiño collo? Son contemporáneos, son máis experimental, son que son? Poño acento no inclusivo, onde o poño? Bueno, en principio trátase de poñer o acento na calidade e despois a partir de aí construir. Claro, importante. Qué gusto escuchar hablar acerca de cómo uno desarrolla la autocrítica en su propio proceder, ¿no? Y es que verdaderamente siento que muchas veces olvidamos, hablando de derechos fundamentales, que el acceso a la cultura, ahora voy a hablar como ciudadano, es un derecho. Yo tengo derecho como ciudadano a un acceso a una cultura diversa. Cuando uno tiene un rol público dirigiendo o programando un teatro, no nos damos cuenta que tal derecho es vinculante, es una obliga legislativa, es un derecho fundamental que no se está atendiendo. Esto yo le llamo dejación de funciones. Sí. Hai algo que é exixible, non? Ruth quería comentar algo, eu tamén quería apuntar algunha cousiña, pero por favor, Ruth. Quería apuntar algo que xa coñecemos e debatemos en moitas ocasións. O perfil de Paulo non existe en todos os concellos, me refiro, non existe un director de teatro en todos os espacios teatrais ou escénicos que programan. Normalmente, esa figura ten un perfil totalmente diferente, un técnico de cultura que se ten que ocupar de moitas máis funcións que non só é a programación. Entonces, a relación cas artistas, cos creadoras galegas en todas as artes escénicas é moi diferente, entendo, non polo tempo que poden ter, porque se teñen que ocupar de moitas máis funcións como bibliotecas, programacións diferentes de rúa, bueno, xa sabemos. Entonces, eu creo que ese é un punto fundamental, non? O perfil do programador ou da programadora que vai a decidir que é o que se fai no seu espacio escénico. Se puderamos ter unha persoa adicada solamente a esa función de programar, de expandir as actividades do teatro, de facer que o teatro sea un espazo que conviva co contexto. Como decía María, que estamos todas a favor e é unha das cousas que viñemos como aportando non desde estes anos esas actividades fora do teatro e dentro, pero non só que ten que ver ca actuación, sino cas residencias artísticas, cos momentos de investigación, co traballo ca comunidade, cas masterclass, cas obradoiros abertos, todo eso, esa persona, se pudera dedicar 100% o seu tempo, imagino que tendríamos moitos máis Rosalía de Castro, que todas queremos. Ruth, perdóname, pero dentro do meu traballo creo que me dedico a programar un 6%, entre un 6% e un 10%. O resto son cousas. E a administración é inmensa, e a lei de contrato do sector público cómenos, e a capacidade de informe é brutal. E si é certo, e rompo unha lanza por todos os meus compañeros e compañeras, que eu non me podo queixar, porque non, sería obsceno que me queixara, e ainda así sí que digo, é dicir, temos orzamentos conselados desde cando, desde fai moitísimo tempo, de feito, estamos minimizando os ciclos
por non ter capacidade, porque é certo que despois da crise económica do 10, 11, 12, os cachés reactiváronse e subiron, co cal, se a ti non che suben a carteira, ti te perdes capacidade de compra, non? Eu quería agradecer este punto importante, non? A cuestión tamén das capacidades, é dicir, dese proceso de burocratización que tamén se vive do outro lado, non? É increíble como a sociedade estamos como avanzando cara aí, non? Parece que inexorablemente, porque as compañías tamén moitas veces ou as artistas sinten que a burocracia ou esas cuestións de documentación, de papel, etcétera, ocupa unha parte importantísima do seu traballo, non? Non sei se a porcentaxe sería igual, Paulo, pero efectivamente ese 6% que dicías, non? Que seguramente te encantaría pois estar dedicando moito máis tempo a programación, a ver cousas e tal, e hai toda unha carga de traballo que tamén se dá un pouquiño do outro lado, non? Pero recuperando tamén isto que comentabades por aquí, non? Certamente, non? Esa necesidade de atender a moitas cousas, a cuestión é a lo menos ter, digamos, identificada esa falta e canta importancia lle das, non? A esa, non consigo atender esta zona, eso é algo que probablemente moitas persoas ou moitos técnicos, moitas técnicas teñan detectado, non consigo atendela, pero cal é a importancia que lle damos no sentido de urxencia, non? E de emerxencia. E aí entra un pouquiño en diálogo co que di Javier, non? Se estamos falando de unha obriga, é dicir, canto de en serio nos tomamos este asunto, non? Que eu creo que vai un pouco por aí. Claro, a pluralidade que comentaba Paulo, non? De dicir que camiño escollo, non? Se tivésemos aquí varios, uns cantos, teatros, non? Programando unha dinámica de 15, 10, non sei, de algo así, probablemente se irían escollendo de maneira natural, non? E iría aparecendo como diferentes liñas que tamén traerían, entendo, como moita riqueza ao panorama cultural e probablemente atraendo máis públicos, non? Porque se temos en Galicia pois un teatro que está máis centrado polo que sexa, por liña curatorial, no experimental, outro teatro, claro, diso non se dá, non? Entón, logo, pois, está aí como comprimido probablemente os lugares de programación, ¿no? Las dinámicas de relación habituales que tienen los teatros para con su contexto son muy poco generosas, en realidad de que no tienen una propuesta, no hay un concepto que los vertebre en tanto en cuanto a la construcción de su territorio, no están ofreciendo cultura, no están ofreciendo unas dinámicas que construyan sociedad, que construyan relaciones, no hay un planteamiento de política cultural a través del gesto programático. Además, como no se dejan curar en el sentido de que falta el reconocimiento de los otros roles que nos conforman como sector a la hora de confiar en ellos y dejarnos ayudar, ¿no? en nuestra complejidad, se suma, como digo, el hecho de sencillamente no tener un planteamiento de relación que puede ser, como bien dice Isabela, desde lo más sofisticado y audaz a cuanto menos uno. Porque en ese totum revolutum de querer afrontarlo todo, en realidad tenemos como segmentado la población de nuestro territorio, queriendo atender a patrones de individuos que en realidad no existen. E iso se llama capitalismo. Bueno, eu creo que realmente estamos indo moito ao detalle e creo que nunha mesa como esta, nunhas jornadas como esta, sería moi bo e sería sacar un balance moi positivo ter a fotografía. Eu creo que a fotografía é moito máis xeral, moito máis grande e máis de conxunto, é dicir, ese concepto máis holístico de toda a cadena que conforma o sistema ou o ecosistema das artes escénicas e da danza en particular, e entonces deberíamos exactamente diagnosticar cales son os principales problemas, cales son as trabas fundamentales e que temos que superar, porque hai de moita índole. E aí falaremos de corresponsabilidade de toda a cadena de valor das artes escénicas, desde a creación, desde a concepción, desde a teoría ata a exhibición e o acompañamento de públicos. Falaremos da corresponsabilidade e da estratificación das distintas administracións, é dicir, cal é o cometido de cada administración, porque se todas as administracións tiveramos claro cal é o noso cometido, igual non estaríamos na situación que estamos. E temos que saber onde está o goberno central, onde están as autonomías, cal é o patrón das diputacións e das entidades locais. Se tuveramos esta fotografía feita,
igual nos organizábamos de outra maneira. E como estamos en Galicia e temos que falar do caso galego, é dicir, onde ten que estar o revulsivo vertebrador da expansión da danza. E cando falo de danza, falo, insisto, de calquera outra disciplina, porque os do circo igual ten algo que decir tamén. É probable, e nós tivemos, non sei se foi unha verdade, se foi unha miraxe, está aí Natalia Balseiro sentada, ainda que coa burca casi non se ve, houve un momento en que houve unha unidade de produción da Xunta de Galicia que empezou a canalizar, a focalizar e a expandir. Si nestes momentos tiveramos esa potencialidade, é moi probable que os tentáculos da danza, os tentáculos da Rede Galega de Teatros e Auditorios, e está por aí Ana Fran e fai un esforzo por acompañar na medida do posible desde unha unidade, desde outra unidade de produción de teatro a danza, que eu creo que é unha iniciativa loable, pero que o acento da Xunta debería estar en potenciar, en fraguar a Casa da Danza, e a partir de aí poderíase crear e construir en conxunto con todas as administracións e con toda a cadena de valor un montón de capas as que non podemos chegar. Por eso, e decía, rompía unha lanza para os meus compañeros e as miñas compañeiras de municipios máis pequenos que non poden, é dicir, eu estou nun municipio pequeno e quero facer mediación, pero que mediación fago? Ou, se teño os recursos nimios para a programación, onde me vou meter? Porque nin eu mismo, é dicir, o capítulo 1 do Teatro Rosalía de Castro son eu. Sí, Paulo, pero o que pasa é que ese teatro o que non fai é dicir non programo nada, programa, e o que programa nunca é danza. Entón, é a responsabilidade do contexto e da falla estructural é certa, e non te vamos a discutir a ausencia do centro coreográfico como o gran mal do noso contexto actual, eso está claro, e máis que, vamos, cantados 4 ventos por toda a comunidade. Con 150.000 euros de producción, o sea, de presupuesto actualmente. Pero a responsabilidade individual de cada organismo, como ti dis, a responsabilidade dese técnico de cultura, programadora de teatro, de programar para todos, sigue existindo, aínda a pesar da estructura deficitaria, non? Entón, é un pouco aludir tamén a esa responsabilidade de cada un, no posto que ten, non? De decir, evidentemente, e todos temos que facer a autocrítica da nosa tarea dentro desa cadena, e eu teño que saber cales son as miñas disfuncións, e todos sabemos que hai falta de profesionalización en todos os puntos da cadena de valor. A min gustaríame apuntar unha cousiña así, por poñer un posible aquí que me veo a cabeza agora escoitándovos. Cando falabas, Paulo, non desa unidade de produción, estaba pensando, que é o que temos agora, non? Agora, por exemplo, existen moitas axudas a produción. De feito, o modelo nos últimos anos ten sido producir cousas que teñen dificultade de circulación, non? E eu pensaba, como primeira cuestión, primeiro vínculo coas redes, non? Que pasaría, por exemplo, deixo aquí a pregunta, non? Se esas pezas que reciben a confianza da Agadic para a creación ou a produción e teñen un apoio, ou outras, logo quere falar Manu, ou outras entidades que tamén aportan axudas, non únicamente autonómica, pois tivesen xa, dende o principio programado, un recorrido pola rede. Por exemplo, aquí temos a dos creadores que tamén, sodes beneficiarios ou fóstedes ou sodes beneficiarios de axudas a produción ou a través das subvencións da Agadic ou a través das coproduccións que existen. É certo que os 150.000 é un orzamento moi pequeniño. Vamos, eso afirmadísimo que dis, Paulo, non? A necesidade tamén dese pulmón ou dese algo que permita tamén ter tentáculos, pero ao mesmo tempo o que temos agora xa se podería activar. É dicir, a obrigatoriedade, pois non sei, logo hai que atopar un acougo orzamentario, non? Ou dentro dos propios orzamentos que se presentan cada un dos beneficiarios, pero, é dicir, pois, en lugar de ser unha obriga da compañía, como corresponsabilizar aí, non? Esa distribución posterior, porque hai moita produción e agora estamos nun momento no que compre pensar moitísimo na ecoloxía, é dicir, o que temos, poñelo a circular, non? Penso que eso, agora a COVID xa
Levantou a mano Miquel, antes estaba a Manu para falar, se non te importa, Miquel, e Xián tamén, pero, bueno, así como un posible, non? Sí, xusto relacionado con eso, busquei esta semana os números mínimos. Tendo en conta, non é ano natural, pero son as últimas convocatorias, non? Hai 6 proxectos de danza apoiados na modalidade de danza das axudas á creación, 2 que son da modalidade de nova creación, e hai 3 proxectos apoiados por coproducións co Centro Coreográfico Galego. O número de funcións mínimas para poder pechar o contrato de coproducción ou para poder justificar esas axudas á creación son 49 funcións, e a rede de programas 75, non? Entón, para pechar ti podes ter axuda á creación, á produción, pero a dificultade está en levar ese traballo a un escenario e poder... A un escenario galego, porque as funcións poden ser Claro, fora. poden ser fora, pero quero dicir, xusto ao principio, cando ti estrenas e non tes o material, probablemente se é un pouco máis difícil vendelo fora. O lóxico sería que se é o teu territorio quen te abra as portas e te dea ese soporte para poder... Sí, hai que pensar que son cartos públicos investidos nunha creación que parece que a lóxica da continuidade desa cadea que falaba Paulo é que logo a cidadanía poida acceder, non, a eses contidos financiados con recursos públicos. Tiñamos a Miquel e a Pode ser? Xián, creo primeiro. Non hai micro, terías que gritar e despois...
Sí. Sí, claro. Sensación de aquí de que os programadores non teñen nin idea, que non teñen o perfil adecuado, ni moitísimo menos. Quero dicir, eu a relación cos programadores, cos que máis teño relación ca Rede Galega, que teño unha relación casi diaria de fai moitos anos, e vos aseguro que evidentemente teñen moito máis traballo que facer a programación, pero exactamente igual que vos, porque eu falo probablemente con Caterina por unha cuestión de distribución, que ao mellor non debería falar con ela, e falo con ela por unha cuestión de producción. Quero decir, exactamente o mesmo. A implicación que teñen os programadores, polo menos cos que eu teño relación, que son as da rede, é absoluta. E non, ningún programador ten que ser especialista en danza para poder facer unha programación. Non vos equivoquedes. Pero eso tiene que ver con el reconocimiento social que se tiene entre los pares. Aquí está muy vertebrado desde un punto de vista vertical las relaciones entre los distintos roles de la profesión. Non sei, me gustaría ter moi claro que os programadores son uns profesionales exactamente o mesmo grado que as compañías. Eso por un lado. Despois, igual non se entendeu ben esta parte, non? Sí, non quería irme con esa sensación. Non te vayas. Sí, escoita, é unha María. sensación totalmente errónea. Escoita. Con que non se contestan mails, sí, escoita, nin se atende o teléfono. A mí nunca me pasou. Sí. Claro, a ti nunca te pasou porque traballas en Agadic. María, programadores de teatros muy importantes llevan 10 años sin contestarme ni a los mails ni recibirme de su despacho. Perdón un momento. Bueno, para diferenciar unha cosa, o sea, non é tanto, penso que apuntaba Rútera no lado contrario, non? De dicir, precisamente porque os equipos, digamos, das concellerías de cultura son carenciais, moitas veces a persoa que ten que programar ten que atender a tantas outras cousas que efectivamente é imposible ser especialista en calquera cousa case, non? O dicimos máis como entendendo nun exercicio de empatía co outro, non? De dicir, jolín, realmente entendemos que non é que non quera, non é que non poida, senón que moitas veces é que o tempo non dá e os recursos dos que dispón non son suficientes. Entón, nese sentido é moi importante o que apunta Xián, non? De evidentemente, ese perfil de programación é exixible saber que significa programar, saber estar ao día do que está pasando, entender as distintas capas de artes escénicas que existen e relacionarte con elas. Cando non podes, existe polo menos esa cuestión de responsabilidade de que se eu non podo, como fago, non? Pois nese exercicio de curadoría, de comisariado externo, de relación con programacións expandidas, de tantos proxectos que se poden activar, esa é unha realidade que xa comeza a pasar. Por exemplo, Lugo en Danza é un exemplo, con Cris Vilariño apoiando, digamos, dende fora, digamos, a programación, tanto de exhibición como escénica, non? Vai un pouco máis por aí, entendendo o déficit por unha parte pola outra, en que terreno do medio nos podemos axudar. E non é tanto xulgar a outro, senón entender a realidade e a experiencia que teñen. Non son especialistas en danza, eu creo. Non poden ser, porque se levan 10 anos en programar danza, non se pode ser especialista en danza, non? Entón, si que hai aí pois, unha certa ignorancia inevitable, porque te levas afastando dunha disciplina demasiado tempo, non? E hai que reeducarse nela. Entón, aí sí que iniciativas como a da Xián, que é un pouco que Carón Escena Plural tamén invita, non, aos teatros a axudar, digamos, nese proceso, son, eu penso que interesantes, non, María? Que podería ser como tamén unha maneira de activar como máis, un pouco máis de traballo en equipo, non? Para chevar a danza a esos lugares, non? Que para min o traballo este tipo de traballo que se estaba facendo a través das residencias, que esta parte de abaixo que non ten como único a exhibición pola exhibición, sino que é necesario, que é fundamental, que é a maneira de relacionarse a través deste tipo de traballos ou a través destas residencias que se están facendo agora, onde se están traballando en localidades pequenas, que a min parece un traballo moi interesante e que probablemente este é o sector adecuado para facelo, moito máis que o mellor que as artes, que o teatro en sí, ¿no? Sí, pero es una parte de una iniciativa privada después de muchos años de inexistencia. Es decir, este tipo de trabajos loables, sin lugar a dudas,
Deberían conformar unha política cultural. Pero E non está. eu creo que non é unha cuestión de vamos a reprochar a administración, tío que fixeches, eu creo que deberíamos estar no punto. Sí, es que es esto. Bueno, No hay una política cultural en relación ni a la danza ni a tantas otras cosas que atienda a los derechos fundamentales de acceso, participación, disfrute, celebración, etc. Vale, perfecto, pero quero dicir, estamos no momento de como podemos tirar adiante, fagamos un plan donde todos os axentes estemos e rememos a favor. Un pouco a pregunta esa, non? Que xa empezou respondendo Xián, que xa varias respostas aí sobre a mesa, como facemos? É dicir, que ferramentas, que ideas poñemos hoxe, encima da mesa que poderían empezar a avistar futuro, non? O sea, que pensades vos tamén, iniciamos tamén para fora e por vos, que iniciativas pequenas, de escala grande, pequenas, de máis recursos, de menos, que poderíamos estar facendo para que a danza este máis presente nos teatros, que ao final é o motivo desta mesa concreta, non? De como levar a danza aos teatros e que non sexan simplemente 3, non? Os que programan. Creo que Paulo quería falar algo e, se non me equivoco, tamén Miquel, non? Que está esperando dende antes. No, eu vou decir unha obviedade e creo que xa apuntou Caterina. Evidentemente que a merma dentro das estructuras públicas, das políticas agresivas das últimas 2 décadas é brutal, vale? A gran solución sería que dentro das casas de cultura, dos teatros, dos recintos públicos, houvese un equipo que puidese responder a todo eso. É dicir, a min cando me chaman e se lo paso a prensa, dice, sí, pásame a min. Se lo paso a producción, sí, pásame a min. Se lo paso a coordinación de actividades empresariales, EPRL, sí, pásame a min. Vale. Se lo paso a administración, sí, pásame a min. É dicir, que ao final somos mulleres e homes orquestas que non podemos. Que pasa? A curadoría, sí, é unha solución, igual que se eu teño unha sala de exposición, se vou facer unha exposición de Yves Klein, eu non podo ser especialista de Yves Klein, aínda que me guste moito, teño moito coñecemento del, pero terei que chamar a alguén que coñeza e que faga todo esas cousas, incluso a xestión de mover os cuadros de clavo a clavo, non? É un recurso, pero para eso hai que ter recursos. Neste caso, eu non podo facer a mediación que se fai na programación expandida. Encantaríame que o Teatro Rosalía de Castro tuvese en plantilla pois unha Sabela, unha Caterina, un montón de xente que fixeran ese mesmo traballo desde a institución, desde dentro da institución. E esa exigencia tamén a temos que facer, porque esa non é só que un técnico de cultura dun municipio medio ou pequeno faga a procesión de Semana Santa, faga o carnaval, faga non sei que, faga non sei canto. É que está totalmente mermada. O capítulo 1 do Teatro Rosalía de Castro está aquí. É moi ben chamado capítulo 1. ¿Cómo cambia la disposición? ¿No? Si no está abierto o está cerrado. Cuando la gente con la que te relacionas está cerrada, es imposible establecer vínculos, acceder al conocimiento. Me parece que en Galicia nos pasa mucho que las relaciones que tenemos constituyen las referencias que tenemos y esto influye en cómo aplicamos en nuestro trabajo. Bueno, de un modo duro se puede decir que son ciertos vínculos de poder o relaciones clientelares o inercias procedimentales, inercias de los discursos. Decía Thomas Kuhn, de hecho, que los paradigmas son los universos discursivos. De cara a implementar ahí los cambios, hay que tener, como digo, una actitud abierta, establecer relaciones de confianza, que puede ser una simple curaduría, pero también reconocernos como sector que somos y relacionarnos. Pero ti dixéchelo fa en cacho. Non existen políticas culturais. A cultura está relegada non o último non, cando acabas e pechas, despois ven a cultura. A cultura a nivel estatal non está na senda política. E os grupos políticos, cando se presentan a unha autonomía ou a unha diputación ou a unha entidade local, non ten un programa, non decimos nin a longo prazo nin a medio, nin al plazo inmediato, e ao final
hai unha concatenación de réplicas de lugares comuns que levan este tipo de cousas. Entonces, evidentemente que a figura do programador con maior ou menor capacidade, porque ao final a singularización dos postos de xestores culturais de Galicia é a que é, digo, a nivel de escala administrativa, porque hai moitos administrativos e administrativas que están facendo labores de técnicos de cultura, etc. É dicir, que aí tamén hai para dar e crear. E aínda por riba ten que traballar no medio dunha serie de tensións e de inxerencias, porque eu no Teatro Rosalía de Castro, ao longo dos 10 anos que levo aquí, tive un montón de inxerencias, e eu teño moito carácter e moi mala hostia, e plantolle cara aos políticos. Dice, se queres me abres un expediente. Pero esa posición témola moi poucos. E aínda así, meteron un montón de goles por a escuadra. Imagínate nun municipio pequeno. Co cual, a permeabilidade e a capilaridade de todas as disciplinas e da danza en especial, que todos sabemos que, de entrada, é unha disciplina que non está normalizada e, por ende, non deixa de ser unha disciplina minorizada en termos de público, pois é o último recurso, vai ser o último recurso que chegue. E ese é o que hai que revertir. Por iso me refería eu á estructuración de país, á vertebración territorial. E desde el disfrute. E, por exemplo, na rede, que falábamos antes, que apuntabas tú o tema da subvención esta que nos dan, que é certo que di María que hai posibilidade de anticipo, co cal non quedas desabastecido económicamente se non tuveras o recurso, non? Que tes capacidade para responder á contratación. Pero creo que, por exemplo, na rede, eu dixen, no seno da reunión da Asamblea da Rede, estamos traballando á contra, porque o que teríamos que traballar é a potencialización desa rede. E a rede non significa só unha canle de programación, de circulación de espectáculos, senón unha serie de recursos que lle dé sentido a esa rede. E, sin embargo, nas últimas decisións de rede, recuamos, porque ao final o que estamos definindo esa rede é únicamente a unha canle de distribución de espectáculos dentro do territorio galego. É unha rede máis instrumental que real, non? Exactamente, pero tú pensa que, por exemplo, un caso moi claro, en Cataluña a xarxa da Generalitat e a xarxa da Diputación chegaron a unirse e a crear un repositorio incluso de recursos e de recursos materiais para auxiliar os concellos máis pequenos. Pero tonterías da magnitude de ter un piano en depósito para a rede e negociar desde a Generalitat un piano que ten contratado ou precontratado para que funcione por calquera sitio, para que un teatro non o poida ter. É dicir, poño este exemplo, que é un exemplo puntual, porque se construir rede. Coa diferencia, non? Que a Rede Galega de Teatros en realidade non funciona como rede real, non? Realmente de apoio, non? Como podería ser Programa.cat, non? De Cataluña. Estamos a tempo de facelo. Que? Que estamos a tempo de facelo. Sí, non digo que sexa un imposible, non? Pero sí que un pouco, nos pasa a todos en máis lugares, non? Pero que a veces é eso, se usa máis como de maneira instrumental. Sí, igual abrir, Sí. porque Miquel leva igual moito tempo xa agardando.
Eu creo que é fundamental no que apuntas, Miquel, entender e no post-pandemia ou na pandemia xa, porque xa non sei cando chega o post, entender que cada xesto ou cada acción que facemos, tratar de pensar de todas as partes de que maneira amplificala sen engadir pasos a maiores. Non? Por eso eu comentaba antes a cuestión de hai unha axuda á produción, hai unha peza que recibes axuda, esa peza ten que estar na rede. Ten que haber un instrumento que a vincule inmediatamente coa rede. Porque desa maneira tamén se elimina parte do traballo de distribución. Podría ter todo sentido, bueno, poderíamos discutirlo, pero penso que tería todo sentido, tería coherencia que estivese na rede. De novo, bueno, xa comentei antes, non? Pero como ese clic de cada cousa, como aproveitala, non? É dicir, como cada acto administrativo que facemos, como facelo máis eficiente, non? O máis eficaz. Pero, bueno, temos que pasar a outros temas, creo, porque senón... Porque se nos vai o tempo, temos 2 días solo. Estivemos falando agora como un pouco da danza en todos os teatros, non? O sea, de que algo haberá que facer, non? Para que realmente esa presencia exista e tal. Pero tamén vamos a falar agora do concepto de un teatro para a danza, que aquí todavía en Galicia non falamos tanto, ou non reivindicamos aínda tanto a cuestión de un teatro para a danza, non? A cuestión do teatro especializado. En xeral en Galicia non existe o modelo de teatro especializado nin en danza nin ninguna outra cousa. É dicir, o que existe fundamentalmente é un teatro que programa un pouco de todo, non? Para todos os públicos, máis ou menos plural, xa sabemos, pero bueno, que é un pouco de todo, non se especializa. Sen embargo, noutros contextos, a especialización de determinados centros ou teatros trae cousas boas, non? Que queremos analizar aquí xuntas. Moitas veces eso permite que haxa como unha identidade forte de espazo que vincula a un público concreto, non? E que fai que non se perda, digamos que a súa especificidade fai que chegue máis lonxe, non? Na cuestión de identificarse como teatro e non perderse como un máis da rede ou de cada concello, non? É dicir, consigue levar un foco, non? Que neste caso vamos a intentar facer a hipótese de un foco para a danza, nun teatro para a danza aquí en Galicia, non? Vamos a ir ata aí. Moitas veces isto permite que o achegamento co público, non? Tamén sexa como máis efectivo, non? No sentido de que non se perde, non? Moitos de nós cando vamos a calquer teatro, pois tes que un pouco que filtrar todo o que hai ata entender que é o que pode estar máis cerca, non? Do teu percorrido. Sin embargo, cando vas a un teatro máis especializado, xa incluso vas en saber moito a que vas ver porque confías, digamos, no que aí pode acontecer, non? Entón, isto é interesante. Pensades, as que estades aquí encima do escenario, as que estades na platea, que un teatro para a danza é posible aquí en Galicia. E de ser así, supoñendo que vamos a supoñer que sí, pero quero escoitarvos, que camiño imaginades como idóneo para a construcción dun centro ou teatro para a danza aquí en Galicia? É dicir, como non está por construir nin de lonxe, non? A pregunta é esa. Podemos imaginar un teatro para a danza en Galicia? De ser así, cal sería o camiño para conseguilo? O deseño dende o modelo propio, dun modelo propio noso, o deseño en base a outros modelos de referencia que poden existir no país. No país sabedes que Mercat de les Flors é o único, digamos, coa etiqueta única e exclusiva da danza aquí no país, non? Hai moitos que se dedican máis ás artes vivas, esta tamén é outra, se danza ou artes vivas no sentido máis amplo, ou un lugar intermedio, é dicir, nos modelos que xa existen ou nese propio que inventaríamos nós por ser nós. Temos tamén o exemplo, por exemplo, de Porto, por poñer outro así cercano. Que pensades que podería pasar aquí nesa fuga así hacia o horizonte do futuro? Para min está claro que vai chegar ese tipo de teatro e o desexo con toda ilusión. Creo que no camiño temos aínda por facer. Apuntaba unha, Miquel, o tema da profesionalización, non? Que deberíamos dedicarnos solamente a estar nas salas de ensayos, a investigar
e non a estar co tema das subvencións, profesionalizar en todos os extractos tamén, como decía Paulo, tanto desde o coreógrafo, creador, bailarín, administrativo, xestor cultural, técnico, e normalizar tamén esa profesión que temos e que somos, creadoras escénicas contemporáneas, diferentes linguaxes. Normalizar no noso contexto, na nosa contorna, hacia todas. E con isto ven, para mí, vinculado tamén o tema da educación en todos os extractos. A primeira, nuns estudios superiores de artes escénicas, de artes vivas, de danza, que non temos aínda en Galicia, que este vinculado co universitario, non? Para que esa profesión tamén sexa máis accesible e sea entendible por toda a comunidade de que existe, non? De que nós tamén estudamos. E despois tamén en unha educación xeral, non? Para min é como algo fundamental, unha base que quizáis está lonxe nesta mesa, pero o tema educación e educación artística desde o principio, non? Para que despois teñamos os teatros cheos e de público e de xente especializada, non? Como todos esos extractos. Nese camiño eu concibo un teatro especializado para a danza, aberto á cidadanía, donde haya moito fluxo, non? De intercambio, que estén os profesionais, que estean os amadores, os que están comenzando, os colectivos, a propia universidade. Eu tive unha experiencia fora de Galicia, en Londres, onde a escola na que estudiei danza contemporánea tiña un teatro. Entonces, había moito movimento de profesionais, había unha compañía profesional, e estábamos a escola de danza contemporánea e estábamos accedendo, o primeiro de todo, a ese escenario para poder experimentar xa o que era esa posta en escena, e despois tamén colectivos, comunidade, cidadanía da pé, que tamén traballaba cos coreógrafos invitados, e tamén recibíamos ese convite dos profesionais, non? Como todo nun mesmo espacio, pero aberto. E, bueno, para mí é importante vincular eses dous termos, o tema da educación e do teatro para a danza. Mais tamén pode ser de aí, imaginades o teatro para a danza. Paulo, queres dicir algo? Manu, se queres que fai... Non sei. É complicado o tema. Sí, é dicir, cando chegamos á especialización dun teatro focado única e exclusivamente nunha disciplina, é dicir, posiblemente aí a pregunta é o do ovo e a galiña, que vai antes. Primeiro normalizamos, primeiro creamos, facemos que o sistema teña músculo e despois abrigamos eso con un teatro, ou ao revés, ou creamos un teatro e a partir de aí intentamos expandir e crear. Eu non o teño claro, é dicir, poño máis o interrogante que non a resposta, non? É dicir, sí que hai casos, é dicir, se nos imos a Cataluña e pensamos en Marcat ou no Graner, que van asociados, ao final son entidades locais, porque son municipais os dous. Pero como se chega aí? Ou que se chega aí? Ou, é dicir, primeiro houve unhas políticas activas moi grandes desde o público para xerar un tecido e un ecosistema de danza moi forte, e despois chegouse a iso. Non sei, eu agora neste último mes estive en varias comisións de subvencións e teño máis ou menos cartografiado bastante ben España. E, por exemplo, en Canarias estáse facendo un esforzo moi grande por o apoio e crear ese tipo de redes coa complicación que ten a insularidade, non? Entón, bueno, sí que entendo o apoio, ou en Porto está Tiago co Rivoli, pero, bueno, evidentemente que é unha institución que xestiona un montón de salas e que pode chegar a esa opción e que ten moitos recursos. Pero consigue ter unha identidade moi forte e singular, non? Sí, sí. Ainda con varias salas. Sí. Que abertas artes vivas ao corpo,
a cuestión tamén dun teatro expandido, non? No sentido de que non fai só exhibición, fai coproducción, residencias, programas de mediación, non? Como sí que se consigue eso nese teatro, non? De todas formas, perdón. Digo que ao final tamén, decías, Barcelona é un modelo de cidade ao final, non? Aquí non é tanto se todas as cidades nos vamos a poñer de acordo nun teatro para danza, senón que cidade colla delantera para ter un teatro para danza. É dicir, ao final pode que sexa autonómico, pode que se decida que sexa autonómico nun espazo como podería ser un centro coreográfico no caso de que existise un espazo asociado dun teatro ou un centro de creación, pero ao final é como un modelo de cidade, non? Porque vai a estar tamén nun espazo, non? De que maneira se podería facer isto, non? Sí, pero aí ao final vas o mismo, é dicir, a definición territorial da danza en Galicia radica neso, é dicir, a mí dame igual que este en Lalín, que en Betanzos, que na Coruña, é dicir, pero ao final falamos da ordenación do ecosistema da danza dentro do país de Galicia, e ao mellor o centro coreográfico pode ser un potenciador ou pode ser un vertebrador válido, igual que calquera outro tipo de estructura que definamos e que decidamos. Entonces, ao mellor unha cousa sí que leva a outra. E tamén é como decías, non sei que responder, non? Como que vai, non sei se primeiro ten que normalizarse tal, eu tampouco, creo que ninguén o sabe certo, non? Pero sí que é verdade, non sei se tedes esa sensación a veces de que hai pouco risco, non? E que igual non sabemos que vai a pasar, pero igual hai que tentar ver que pasa, non? Que moitas veces é como pretendes que toda a ecuación estesa super ben para ti dar o paso, agora é o momento, mellor é ao revés, non? Imos nos arriscar cun proxecto temporal, por exemplo, senón non de aquí a 20 anos, senón un proxecto temporal, a ver que pasa con él, e a partir de aí analizamos, reformulamos e seguimos avanzando, non? Pero querías, Javier, decir algo? Es que me sorprende tanto esa falta de impulso, de asunción de riesgos en un contexto, insisto, de tanta devastación en la que hay una cantidad de infraestructuras en el territorio gallego que no tienen público y que aún así... ¿Recordáis la definición de locura de Einstein? Que era estar intentando hacer lo mismo buscando un resultado diferente. Digo yo que ante la obviedad de esos inmuebles que están absolutamente vacíos año tras año, me llama mucho la atención que eso no haga que alguien tenga el impulso de decir, pues le voy a hacer caso a estos que están bailando por todo el planeta, les va genial, son gente divertida, se lo pasan bomba, mira todo lo que hacen, que han dado muestras de buen hacer, y decir, pues los voy a meter aquí un par de años a ver qué hacen. Me llama muchísimo, muchísimo la atención que nadie tenga pues esa audacia de decir, oye, es que a mi teatro no viene ni Dios. Se han perdido 6,5 millones de espectadores en España en el 2008 con la crisis y hasta ahora solo se ha recuperado 1 millón. Es decir, tenemos 5 millones de espectadores en los teatros públicos actualmente de lo que se tenía en 2008. La peña... La gente, las nuevas generaciones bailan un montón, pero no están yendo a los teatros a espabilarse, a compartir lo que de inherente hay en el lenguaje del movimiento, porque no se les está atendiendo ni a sus necesidades, ni a sus temas, entonces, claro, es que es como sumar 1 más 1, es que están las piedras sobre el tablero, es en plan, coño, no viene la peña al teatro, a mí teatro no viene, y sigo insistiendo en estos lenguajes, y tienes a tu alrededor un montón de público que no sabes cómo traer al escenario. Creo que alguien hablaba de ese salto cualitativo, no más holístico, que observas un poquito más allá. Es que escoger esto, y pues los meto en el teatro. ¿Qué necesitáis? Non tería tampouco demasiado claro se é necesario ou non, o teatro como tal ou como que acabe como punto de exhibición. O que sí tería claro é que o que fai falta é unha estructura, un espacio donde se puderan solventar todas as necesidades que pode ter o sector. Quero dicir, Miquel falaba dos problemas que ten a hora de xestionar a propia compañía, as propias subvencións e demais. Eu non sei se chamarlle, o sea, que eu sí tería claro, ou a sensación que teño é que é necesario unha estructura onde conviva o sector da danza
e que lle dé saída ás necesidades, pero cando falo de necesidades, incluso necesidades de xestión que teñen as compañías. Todas, sabes? En realidade eso existe, non? O Centro Coreográfico Galego é o que... Chámalle como queiras. Digo. Quero dicir, non sei si... tampouco teño tan claro que esa sería a palabra. A mí, se me preguntas, sí, pero no, a nivel personal, te diría que... Pero digo que por agora non é que non exista nada, existe eso. Sí, pero eu falo dunha estructura, ou polo menos non co coñecemento que temos do Centro Coreográfico, que eu tampouco é unha de produción que eu controle demasiado, porque, bueno, o meu campo non é ese. Pero sí entendo que é necesario unha casa da danza donde olvidémonos da produción pura e dura, como unidade de produción, porque realmente eu sí que creo que non é necesaria máis produción pública. Non creo nas unidades de produción. Porque hai sector, hai compañías privadas que con axuda poden levar a cabo calquer tipo de producción. Pero sí creo que é necesario esta estructura donde se podan solventar e se poda convivir. Perdón? De María Paredes. Lo comento, ¿no? Que como política cultural eso es un planteamiento ideológico. Vale, é un planteamiento... Lo destaco. Sí, de María Paredes. Sí creo que é necesario esa estructura donde se podan solventar este tipo de cuestións que teñen as compañías de problemas. De aí poden sair residencias, de aí poden salir coproducións, pero de aí pode sair, ou debería haber, un equipo de xestión que poidera solventar todos estes problemas técnicos de xestión que podedes ter as compañías. Eu creo que é moito máis necesario que como un segundo plano, que eu o que sempre insisto, que eu sempre teño a sensación desde a miña mirada de que a danza, calquera parte deste instituto, pero que a danza ten ese traballo por facer e que se está empezando a facer que é unha iniciativa totalmente que ven directamente do sector. Eso creo que é importante, independentemente de que despois isto se convirta co paso do tempo ou acabe sendo un lugar de exhibición que eu non tería tan claro. Sí, eu creo que na cabeza de moitas, non, cando pensamos no teatro para danza non pensamos tanto nun teatro de exhibición, creo, non? Senón máis nese modelo híbrido que mezcla, digamos, a programación expandida no sentido amplo de relación, de relacións, non? E todo o concepto de residencia artística, of course, no sentido de, por suposto, non? O sea, se pensamos nun escenario, pensamos nesa utilidade continua de mañán e de tarde, se pensa tamén no concepto de coproducción, o sea, penso, igual falo por min, pero penso despois de moitas conversacións de todas, non? Que penso que é máis ese modelo, non? De realmente revitalizar doutro xeito, porque a danza está apostando por isto. Quero dicir, o teatro está apostando por outras cousas, as súas non pasa nada, pero a danza sí que está poñendo moito en relevancia estos temas, non, para o teatro para a danza. Nos queda pouquísimo tempo. Si, eu quería decir unha cousa con respecto a eso. Sí. E o que apuntaba Javier, que pode estar de acordo, que a optimización de recursos públicos para a creación tamén do corpus creativo, do corpus, neste caso, dancístico, debería ser unha realidade. Hai moitos atrancos e o primeiro atranco está na pura legislación e os que traballamos e seguimos intentando, porque eu nestes momentos estou traballando, sigo traballando, é dicir, nós temos un centro nesta cidade que está infrautilizado en termos absolutos e pertence ao meu instituto e xestionámoslo nós e é moi difícil abrir a porta. Sí, pero que non pode ser aos creadores. Pero que non pode ser que a institución se queixe da súa propia institucionalidade e non a problematice, inclusive os que vertebran os traballos políticos e o funcionariado. Pero o problema nese caso é de legislación. O sea, somos o que hai que cambiar é a legislación. E hackearla desde dentro, acompañarse, favorecer entre todos para que sea un código más abierto, dejarse acompañar de los trabajadores legislativos, de los abogados. Es innovación jurídica, ya lo sabemos de sobra, pero esa actitud abierta, esa disposición hacia lo abierto hay que tenerlo. Sí, bueno, pero esa actitud tú sabes que hai moita xente que a ten e que está traballando aí e que arrea contra unha parede unha vez e
outra vez e outra vez. Es decir, entender Una la cousa. problemática de cada cual no puede ser lo que justifique la inmovilidad, sino que tenemos que vibrar con los problemas de todos para avanzar. Creo que non me entendiches, Javier, eu non estou justificando absolutamente nada. Sí, no, Estou no. aflorando os problemas, porque se afloras as dificultades, poderás superalas e poderás chegar a algo. De feito, nós agora estamos traballando internamente nunha normativa de residencias para o Centro Cultural Ágora, sí que temos moi avanzada, e chegaremos unha vez máis a xurídico e a intervención e escornarémonos unha vez máis. E é Sí. el quinto intento. Unha cousa, quero dicir, agora remata esta mesa, pero antes queremos tamén escoitarvos a vos. Os temas non se suspenden, non? Pensando no Joao. Quero dicir, se manteñen ata despois. Quero dicir, estas cousas que están saindo hoxe sairán pola tarde, sairán mañán. Quero dicir, non imos deixar de falar destes temas porque ao final son o que atravesa todo, non? Pero sí que antes de rematar a mesa, sí que penso que, por favor, como se alguén da platea lle apetece como comentar especialmente a este tema do teatro para a danza, non? Que remataba un pouco a mesa por aquí, algo estaría ben escoitarvos. Alguén quere comentar algunha cousa? Por aí, non sei. Carlota, que non te recoñecía coa luz. Grazas. Xian, queres comentar algo máis? Ou... Non, se hai alguén que quera falar, por favor, levanta a man, casi.
Entendo. De todas os xeito, aquí non é unha cuestión de escoller que, non é escoller unha cousa ou a outra, non? Quero dicir, que eso sería tamén o perigo, non? De repente decidimos que hai un teatro para danza e xa non se programa danza en ningún outro teatro. Quero dicir, evidentemente, se planteamos isto e antes estivemos falando de a danza en todos os teatros e para todas as vilas pequenas, grandes e medianas, non? E a partir de aí tamén un paso que tamén estaría por explorar que é o de teatro especializado, non? Entón, sen dúbida de acordo en que, claro, terían que coexistir moitísimas máis dinámicas de danza impulsadas pola autonomía, por las concellos e por tantas entidades independentes coexistindo con aquel posible teatro especializado, non? Eso, sí. Quedan moitas cousas por falar, creo que, Paulo. Simplemente porque me suseriches coa tua intervención. Eu abogo sempre pola loita desde a xestión cultural da liberación dos públicos e da liberación do programador. A liberación dos públicos está en darlle ferramentas para a interpretación da obra, vale? E iso faise co hábito, e a liberación do programador está en apoiarse no público para crear os itinerarios programáticos. Hai un exemplo moi gráfico, e está aquí Sabela e Caterina, a programación de danza do Teatro Rosalía fixoa en un 90%, un 95%, 90% o público a través dun proceso de curaduría que estuveron capitaneando elas. Esa é a miña liberación, vale? Quedan moitas cousas, pero facemos, se vos parece, un descanso, non? De 15... non, en Ruth, perdón. Sí. Perdón, non quero ser moi pesada, pero quixera pensar ou soñar que houbera pasado se o Centro Coreográfico Galego do 2007, 2008, 2009, Natalia Balseiro, seguir adiante. Sí, non sabemos. Aquí hai unha cuestión tamén importante a resaltar en relación a isto, é dicir, hai moitos cambios dende a crise do 8 en adiante, non? Ese descenso de públicos e de todo, pero o que é curioso, e está aquí Fátima Anjo, que probablemente mañá nos contará cousas da evolución das compañías independentes en España, patróns tamén aplicables aquí en Galicia, a resiliencia do sector, porque o número de compañías e artistas dedicados non descendeu a ese ritmo. Entón, hai que identificar ese desexo. É dicir, todo caiu nesa crise, non? O público, os orzamentos, das administracións, os recortes, etc. Pero as compañías, é dicir, se sigue facendo ese volume de danza a pesar dos pesares. Hai que solventar iso, non? Que recoñecer ese desexo, están aí, xa se facendo, e ten que chegar a sociedade, non? Neste exercicio que dis ti, non? Que a pesar de todo, seguiu aí. A min é algo que sempre me conmove e penso que a conmoción tamén é importante o traela aquí, no sentido tamén que comentaba a Carlota, non? De como nos poñemos a traballar, hai que recoñecelo, é como unha evidencia, está aí, é palpable, non? É epidérmico, é dicir, podemos estar con isto xa, non? Parece que, non sei, quería traer este dato porque pensei niso e algo que sempre que me ven á cabeza quedo como sorprendida, é dicir, como segue o número, non? De compañías ou de artistas dedicados, non? A pesar de todo. Sí, creo que, se vos parece ben, facemos ese descanso de 10 minutos. Grazas, María, Paulo, Manu, Rute, Javier, a vos tamén. Seguimos despois, nada, 10 minutiños así de parón, e 12:15, comezamos cos responsables dos teatros de cara a unha escena plural.